Que tal, saúdos? 5 membros dunha mesma familia de Sanxenxo resultaron intoxicados por un escape de gas. Trátase de 2 adultos e 3 menores. A orixe da fuga foi un xerador situado no garaxe que sufriu unha mala combustión. Vémolo decontado xusto despois dos titulares. O BNG leu ao Parlamento unha pregunta sobre o regulamento de control da pesca que acaba de entrar en vigor. Os nacionalistas interpelaron á conselleira sobre as medidas previstas polo goberno galego para evitar as consecuencias negativas na frota artesanal. O PP de Pontevedra votará en contra dos orzamentos de 2026. Rafa Domínguez explicou que a súa formación considera que as contas que deseñaron e aprobarán xuntos BNG e PSOE están ancoradas no pasado. Cree que non responden aos problemas crónicos que ten a cidade. O enoturismo de Rías Baixas bota man da intelixencia artificial. Dende a Ruta do Viño organizaron un curso dirixido aos seus asociados para chegarlles as posibilidades que ofrece a IA á súa actividade. A primeira xornada estivo centrada no marketing. José Luis Baños de Cos, coa súa obra Cora, é o gañador do primeiro premio Castelao de textos teatrais que impulsa a Deputación de Pontevedra. O xurado, encabezado polo presidente provincial, escolleu esta obra por unanimidade entre as 43 candidatas pola súa temática social e a axilidade na súa estructura. Luís López aproveitou o anuncio para avanzar que haberá unha nova convocatoria para entregar neste 2026 o segundo premio Castelao. E Boiro quenta motores para unha nova edición da regata contra o reloxo de Traíñas que acada este ano a súa 13ª edición. Disputaránse varias bandeiras, entre elas unha de remo inclusivo con tripulacións de diversas entidades sociais. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Vémolo en portada, 5 membros dunha mesma familia de Sanxenxo resultaron intoxicados por un escape de gas. Trátase de 2 adultos e 3 menores. Os feitos tiveron lugar a primeira hora desta mañá nunha vivenda de Gondar. A orixe da fuga de gas foi un xerador situado no garaxe da propiedade que sufriu unha mala combustión. As 5 persoas foron trasladadas ao Hospital Provincial de Pontevedra e ao Montecelo. Segundo se detallou, todas estaban conscientes e orientadas, aínda que nun primeiro momento dicían sentirse mareadas. Os membros do GES de Sanxenxo realizaron as medicións necesarias para confirmar a presenza de monóxido de carbono na vivenda. Tras ventilar e examinar o inmoble, comprobaron que a orixe da mala combustión que reduciu considerablemente os niveis de oxígeno necesarios estaba nun xerador de electricidade que estaba Rianxo retomará as mobilizacións convocadas pola plataforma en favor da sanidade pública do Barbanza. Comezarán o vindeiro 3 de febreiro diante do Centro de Saúde e repetiránse cada martes ata que sexan atendidas as principais demandas en atención primaria. Ademais dun PAC a tempo completo, reclaman unha ambulancia dispoñible ás 24 horas e a recuperación do reforzo de pediatría. Mentres tanto, continúan as concentracións todos os xoves en Ribeira e os venres en Aguiño e na Pobra. Dende a plataforma tamén fan un chamamento á participación na gran manifestación convocada por SOS Sanidade Pública que se vai celebrar este domingo, día 1 de febreiro, en Compostela. O BNG leu ao Parlamento unha pregunta sobre o regulamento de control de pesca que acaba de entrar en vigor. Os nacionalistas interpelaron á conselleira do Mar sobre as medidas previstas polo goberno galego para evitar as consecuencias negativas na frota artesanal. Conselleira, hoxe vostedes tamén gobernan Galiza e Europa. É dicir, vostedes teñen a sartén polo mango, son os que mandan e teñen, polo tanto, a posibilidade, a obriga, diríamos nós, de reverter a situación na que vostedes mesmos meteron a frota artesanal galega. Por tanto, a miña pregunta é moi clara. Que vai facer para evitar as consecuencias negativas que o regulamento xa está a traer na nosa frota artesanal?
En resposta a unha pregunta formulada pola deputada nacionalista Rosana Pérez, a conselleira do Mar, Marta Villaverde, volveu a reafirmar en sé parlamentaria o apoio do goberno galego á flota artesanal, fronte ao regulamento de control que ven de poñer en marcha a Unión Europea. A titular de Mar volveu a defender a flexibilización das medidas, as que cualificou de novo de desproporcionadas e totalmente alleas á realidade operativa da pesca galega. Na súa resposta, Villaverde defendeu a liña tomada polo goberno galego, que actuou con dilixencia dende o primeiro momento, presentando alegacións ao dito regulamento xa durante a súa tramitación inicial, moitas delas consensuadas co propio sector. É moi fácil ignorar os problemas, como fan vostedes, porque non teñen responsabilidade de goberno, pero nós non somos así e traballamos para mellorar unha norma para que se adapte á realidade da nosa frota. E imos a seguir facendo, exixindo unha aplicación proporcionada e realista do Regulamento de Control da Pesca. Estamos en contacto permanente co sector. Fixemos forza con eles para que o Goberno Central rectificase e se puxera a traballar. Reunimos con presidentes das federacións galega, nacional, provinciais, reunimos en sesión extraordinaria ao Consello Galego de Pesca. No Consello Consultivo de Asuntos Pesqueiros preparatorio do Agrifix do luns pasado, trasladeille ao señor ministro a postura de Galicia e tamén instei ao Ministerio a que acollesen as medidas de flexibilización recollidas na propia norma. Villaverde tamén lamentou que o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación non atendera estas advertencias a tempo e agardase a entrada en vigor das novas obrigas. E coincidirá comigo en que non ten ningún sentido en que o Goberno Central agardase hasta o 10 de xaneiro que entraron en vigor as novas disposicións do regulamento a que os pescadores tiveran que parar a súa actividade para entender que tiñan o traballo sen facer, que o Ministerio tiña o seu traballo sen facer. E non foi porque dende Galicia non llo dixéramos. Tanto a Consellería do Mar como o sector presentamos alegacións e outra documentación demandando o desenvolvemento de medidas. O PP de Noia critica a xestión do goberno municipal destacando a caída dos investimentos previstos nos orzamentos. Os populares votan de menos partidas para acometer proxectos como o Centro de Día da Chaínza ou a apertura da Rúa Outonil. O acordo acadado co BNG para a aprobación dos orzamentos presentado a principios de semana polo goberno local de Noia non deixou indiferente o principal partido da oposición. O PP critica a drástica caída dos investimentos nun 60% con respecto ao presuposto anterior, mentres que destacan a suba de impostos, en especial da taxa pola recollida do lixo. Reducen máis de 1,3 millóns de euros as inversións para os veciños e veciñas de Noia, mentras lle suben en máis de 274.000 euros as tasas, fundamentalmente as tasas relativas ao recibo do lixo. Estes orzamentos do 2026, independientemente de toda a propaganda e publicidade que levan feito dende o goberno sobre os mesmos, supoñen unha caída do 60% da inversión en Noia, tendo en conta que os últimos orzamentos aprobados polo goberno do Partido Popular supoñían un investimento de 2.400.000 euros e estos supoñen un investimento de algo máis de 800.000. Segundo os populares, estes orzamentos suporán a paralización de varios proxectos que xa se atopaban encamiñados durante o seu mandato, como o Centro de Día da Chaínza ou a apertura da Rúa Outonil, sen partidas asignadas. Hai unha paralización de proxectos fundamentais para Noia, como, por exemplo, o Centro de Día, tendo en conta que o goberno do Partido Popular e do Noia tiña un proxecto que tiña xa os informes sectoriais correspondentes e compromisos de cofinanciación para levar a cabo a construción dun centro de día na Chaínza. Votan tamén de menos investimentos en materia educativa ou consignación orzamentaria para aplicar a relación de postos de traballo. Precisamente este foi un dos argumentos do exedil popular Luís Salamancos para apoiar a moción de censura. No seu momento utilizou esa xustificación para romper o goberno, para pasarse finalmente ao grupo mixto e logo apoiar unha moción de censura que consideramos totalmente inxustificada, tendo en conta que é unha incongruencia que usase esa xustificación e agora os orzamentos non contemplen nada, nin se teña dado ningún paso no relativo á aplicación da relación de postos de traballo. Os populares que xa anunciaron o seu voto en contra consideran que estes orzamentos evidencian a incapacidade de xestión do goberno, que leva 6 meses, din, sen propostas, desenvolvendo únicamente as actuacións herdadas do anterior executivo.
E tamén o BNG de Lousame critica o goberno local por aprobar as presas, din, en pleno Nadal os orzamentos municipais para este 2026. Os nacionalistas denuncian a falta de transparencia por parte do goberno presidido por Esteban Ares, que apenas deu información nin tempo aos grupos para analizar con detalle ese documento. Segundo o voceiro da formación nacionalista, Anxo Moledo, trátase duns orzamentos continuistas que o mesmo alcalde recoñece como apurados, dándolle as costas á oposición e con cero proxectos e investimentos para que este municipio, Lousame, continúe medrando. E o PP de Pontevedra votará en contra dos orzamentos para este 2026. Rafa Domínguez explica que a súa formación considera que as contas que deseñaron e van a aprobar xuntos BNG e PSOE están ancoradas no pasado. Cree que non responden aos problemas crónicos que ten a cidade. Hay que decir, y creo que esto es obvio, que estos presupuestos llegan muy tarde. Y es una pena muy grande. Como todos ustedes saben, los presupuestos públicos tienen un carácter anual y las instituciones serias hacen los trámites para que estén aprobados el 1 de enero de cada año. Esto implica ponerse a trabajar. Esto implica ponerse a trabajar con tiempo. Pontevedra necesita avanzar, no seguir estancada, y con estos presupuestos va a seguir estancada. Estos son unos malos presupuestos para Pontevedra, unos presupuestos que huelen a naftalina, unos presupuestos del pasado, hechos por políticos del pasado, que no miran al futuro de Pontevedra. Por lo tanto, que no cuenten con nuestro voto. Domínguez lamentou os recortes en áreas que considera claves para o desenvolvemento urbano. Destacou a reducción do 44% no programa de mobilidade urbana, o 32% en parques e xardíns, o 28% en ordenación do tráfico e estacionamento, outro tanto no fomento do emprego, o 24% en vías públicas e o 17% en protección e mellora do medio ambiente. Tamén destacou como un dos grandes déficits dos orzamentos a ausencia, dixo, dunha política de vivenda e insistiu na necesidade de redactar un novo pexón. O voceiro do PP denunciou ademais a asfixia ao deporte local, reclamando maior apoio para os clubes e para o mantemento das instalacións municipais. A desaparición do programa de xuventude, a ausencia de investimento na maioría de barrios e tamén nas parroquias e a falta de medidas concretas para mellorar a seguridade cidadá, reforzar os servizos sociais ou as condicións laborais de policías e bombeiros son outras cuestións polas que os populares rexeitan estes orzamentos. Outro apuntamento en Pontevedra, o Concello modifica e amplía o horario do coche de punto. Será a partir do 15 de febreiro. O servizo estará disponible de luns a sábado, agás os festivos, cando ata o de agora só funcionaba ata o venres. Ademais, durante a semana poderá solicitarse tamén pola tarde. Poderá solicitarse así entre as 7 da mañá e as 2 do mediodía, entre as 4 e as 9. Os sábados, pola súa banda, funcionará entre as 9 e as 2. Estará prestado por 32 taxis da cidade. E había unha demanda no sentido de que algunha xente que non ten outra alternativa de mobilidade, especialmente polas tardes, para asistir ao médico, aos centros de saúde con horarios de tarde, e tamén algunha xente que os sábados pois vai de compras ou ao mercado ou onde sea, non? Entón, neste sentido, se amplía o horario, que era unha cuestión que estaba sempre no diseño inicial, non? Que se podía, de alguna forma, modificar, ampliar, estudar, ir axustando, non? E a volta da publicidade falamos de Cora, o texto que se fixo co primeiro premio Castelao de textos literarios que impulsa a Deputación de Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra levará o seu modelo urbano ata Italia. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores participará no proxecto europeo Interreg Proximities que se celebrará na cidade de Reggio Emilia, na rexión de Emilia-Romaña. Trátase dun foro internacional que se centra na mellora da calidade urbana, a mobilidade e os espazos públicos nas cidades de proximidade. A axenda do rexedor inclúe un relatorio principal o martes pola tarde baixo o título A experiencia de Pontevedra da redución do tráfico á calidade urbana.
Esta intervención enmárcase nunha sesión sobre como as urbes europeas están a construir a proximidade. A capital pontevedresa foi seleccionada como un dos exemplos de boas prácticas xunto coa cidade portuguesa do Porto. No evento participarán outras vilas como Manresa, a sueca Barbek, Sarajevo de Bosnia, Riga de Letonia ou Rotterdam dos Países Baixos. A viaxe incluirá tamén unha reunión institucional co alcalde de Reggio Emilia, unha mesa redonda con outros rexedores e tamén administradores e visitas aos proxectos urbanos que está a desenvolver a cidade anfitrioa. Orgulloso de que nos inviten e orgulloso de que o exemplo de Pontevedra pues, sexa un exemplo de referencia internacional e que nos chamen para conocelo e para inspirarse tamén de alguna forma, non? Vila García amplía a xestión de arboredos ao Parque Miguel Hernández, a Praza da Independencia, a Avenida da Mariña e a Praza da Liberdade. A Xunta de Goberno local aprobou volver contratar unha empresa especializada durante un ano para apoiar os labores do Departamento Municipal de Xardíns a hora de manter en bo estado os arboredos dos espazos públicos municipais. O contrato, axudicado por 18.000 euros, ademais de estudar individualmente cada un dos exemplares destas novas 4 zonas, inclúe o seguimento dos espacios que xa contan con plans de xestión. En concreto, revisaránse as árbores xa avaliadas nos parques da Compostela, a Coca, Xunqueira e Enrique Valdes Bermejo e elaboraránse informes concretos sobre a situación dos plátanos de Rabella, Praza de España, Alameda e Matosiños, zonas especialmente sensibles e problemáticas debido á elevada idade das árbores e as afeccións que padecen. 3 empresas optan á execución da obra do peche lateral da pista polideportiva do Instituto de Porto do Son, licitada pola Xunta por un importe de 280.000 euros. A Consellería de Educación analizará agora as propostas para proceder á súa adxudicación. A actuación ten como finalidade arranxar os muros derrubados polos temporais do inverno pasado. A obra enmárcase nos primeiros 16 proxectos programados pola Consellería en centros de ensino para este ano, cun investimento total de máis de 16 millóns de euros. Seguimos con outros asuntos. A intelixencia artificial é unha ferramenta que cada vez está máis presente nas nosas vidas e no sector enoturístico das Rías Baixas non queren quedar á marxe. Tanto é así que, dende a Ruta do Viño, organizaron un curso dirixido aos seus asociados para achegarlles as posibilidades que ofrece a IA á súa actividade. A primeira xornada estivo centrada no marketing. Como pode axudarnos a intelixencia artificial na creación de contidos no sector enoturístico? É a pregunta que busca responder o novo curso impulsado dende a Ruta do Viño Rías Baixas para os seus asociados. Y nos parecía muy interesante empezar estas jornadas centradas en la estrategia, ¿no? En qué herramientas va a poder ofrecernos Raquel Lorenzo para posicionar mejor nuestras marcas, ¿no? Para tener mejor imagen de marca, no solo a nivel nacional, sino a nivel internacional. Entonces eso, pues desde la ruta seguir trabajando en esa formación y ofrecer esas necesidades que tiene el sector y que intentamos ofertar desde la ruta. Porque a IA chegou para quedar, pero é fundamental coñecer as posibilidades que ofrece para poder aplicalas do mellor xeito en cada caso. E o tempo sacarlle o maior rendemento. Que vamos a hacer como ese pequeño ejercicio de, vale, vamos a ver dónde podemos estar cada uno y desde ese posicionamiento, pues diferentes estrategias de si yo solo uso ChatGPT de manera esporádica, cómo puedo empezar a abordar más el uso de la IA y sin embargo si ya soy una empresa más grande, una bodega grande que lo tengo más interiorizado y mis trabajadores lo usan bastante, pues estoy en otra categoría y puedo llegar a hacer otras cosas. Entonces sí que vamos a hacer pues ese pequeño ejercicio. O curso arrancou hoxe cunha formación centrada no marketing, un dos eidos nos que a IA pode ser máis útil aos asociados da ruta, dende recompilar datos dos seus clientes a axudar a hora de preparar publicacións nas redes sociais. Es un sector donde se puede sacar mucho partido, sobre todo en el área de hoy, de marketing, de conocer a tu audiencia, poder hacer una estrategia más allá que solo sea que le pidas a ChatGPT, hazme un copy para una publicación en Instagram, que si solo le pides eso, que es algo también que quiero incidir, va a ser el mismo texto,
para todas las empresas, es decir, como que pierdes un poco tu esencia, y cómo poder llegar a usar la IA sin perder la esencia, eso es muy importante también, y quizás ahí hai cierto desconocimiento. O perfil dos asistentes foi tan variado como dos asociados á Ruta do Viño Rías Baixas. Entre eles hai adegas, restaurantes, hotéis e todo tipo de establecementos relacionados co enoturismo. A formación buscou ofrecer diferentes posibilidades para adaptar a IA ás súas necesidades. La inteligencia artificial ha llegado para quedarse y entendíamos, bueno, que era una asignatura pendiente que debíamos abordar como asociación, ¿no? Entonces, bueno, pensamos que era una propuesta interesante y la verdad es que ha sido muy buena acogida por parte de nuestros asociados. O interese que espertou a proposta da ruta é innegable, tanto é así que o curso colgou o cartel de completo. E saiban tamén que a Mancomunidade do Salnés e a cooperativa Paco e Lola participaron nas xornadas de traballo dun proxecto europeo centrado en innovacións aplicadas ao sector agrario. O encontro tivo lugar na cidade francesa de Clermont-Ferrand coa participación de expertos de Francia e Portugal e tamén delegacións de Cataluña e Galicia. Unha das grandes novidades foi a presentación dunha investigación centrada na valorización dos subproductos da industria vitivinícola, como por exemplo para a produción de envoltorios de medicamentos a partir de bagazo. Trátase dun estudo desenvolvido pola Universidade de Clermont-Auvergne. A delegación do Salnés puido coñecer de primeira man distintos laboratorios de investigación nos que se estudan novos usos para a reciclaxe do bagazo, raspón e restos de poda, abordando aplicacións innovadoras no ámbito dos biomateriais, biorefinería, a biotecnoloxía, a ampliación farmacolóxica e aplicacións farmacolóxicas e cosméticas. O vindeiro 23 de febreiro no Auditorio de Ribadumia terá lugar unha primeira xornada de presentación do proxecto ao sector e ao público en xeral. José Luis Baños de Cos, coa obra Cora, é o gañador do primeiro Premio Castelao de Textos Teatrais que impulsa a Deputación de Pontevedra. O xurado, encabezado polo propio presidente provincial, escolleu por unanimidade esta obra entre as 43 candidatas pola súa temática social e a axilidade na súa estrutura. Luís López aproveitou o anuncio para avanzar que haberá unha nova convocatoria para entregar neste ano 2026 o seu segundo Premio Castelao. O gañador é José Luis Baños de Cos, e a obra leva o título de Cora. Este era o momento no que o presidente da Deputación de Pontevedra anunciaba o gañador da primeira edición do Premio Castelao de Textos Teatrais que impulsa o organismo provincial. A obra foi elixida por unanimidade entre as 43 finalistas por un xurado encabezado polo propio presidente provincial e integrado por 5 persoas de recoñecido prestixio e traxectoria en diferentes ámbitos da cultura e o ensino. O xurado tomou esa decisión por unanimidade, apuntou que destacou a temática social que amosa os problemas do noso tempo, a calidade na escrita reflectida a través dos diálogos e da caracterización dos persoaxes e a axilidade da estrutura. O premio está dotado con 12.000 euros. O certame busca promover o uso da lingua galega ao tempo que se apoia ao sector da cultura, en concreto o teatro. Lóxicamente, darlle un impulso a todo o que ven ca protección, difusión e divulgación da nosa lingua, da nosa cultura, en particular pois o teatro. Outra mostra de apoio por a disposición do sector, en particular, insisto, no do teatro, un instrumento máis. Foi o ano 2025 cando puxemos en marcha o circuito de artes máis escénicas que levou danza e teatro a todos os concellos da provincia. Un premio que ademais se enmarca nos actos que organiza a Deputación coincidindo coa conmemoración do 75 aniversario do pasamento de Castelao. Que vai a ter o broche de ouro este ano 2026, cando no Museo de Pontevedra, dependente da Diputación, se vai a expoñer a obra mestre de Castelao, a derradeira eleición do mestre, que fai escasos meses estábamos o vicepresidente, o deputado de Cultura, máis eu, ali en Argentina, asinando o acordo que vai a permitir que se expoña por primeira vez na provincia de Pontevedra. Ademais, o presidente avanzou que estes premios terán continuidade este ano e xa está en marcha a tramitación dunha nova convocatoria para organizar e entregar neste 2026 o segundo Premio Castelao de Textos Teatrais.
E Outes acollerá o vindeiro 6 de febreiro unha xornada aberta ao público que servirá de presentación dos resultados do proxecto Renatur Outes de recuperación ambiental do río Tins ao seu paso polo centro urbano. Aproveitarase ese día tamén para trazar unha folla de ruta para continuar avanzando na conservación, restauración e posta en valor do río e a súa conca fluvial e trazar unha folla de ruta para os próximos 5 anos coa implicación do Concello, as universidades da Coruña, Santiago e Vigo e as fundacións CER e Montescola. A cita será na Casa da Cultura ás 4 da tarde. Ese día procederase tamén a inauguración do bosque comestible que resultou dunha proposta da propia veciñanza e varios paneis interpretativos que explican a importancia do río e os resultados do proxecto nestes últimos anos. A participación na xornada é aberta a todo o público, mais solicítase inscripción previa no correo electrónico info@montescola.org ou de forma presencial no Concello de Outes. A parroquia de Salcedo, en Pontevedra, celebrará este domingo a 14ª carreira de San Brais. Desta volta participarán máis de 240 corredores, 114 na categoría absoluta e 132 nas inferiores. Dende a organización explican que a proba se celebrará aínda que chova, completando un trazado de máis de 6.600 metros. Ademais, este ano, o trofeo Julián Bernal renderá unha homenaxe especial a Jesús, un veciño e habitual corredor falecido hai pouco. O que sí está claro que está feita con moitísimo cariño e no marco das celebracións polas festas de San Brais da parroquia de Salcedo. Entón, temos creo que agradecerlle moitísimo que dentro de esta cita festiva, pois que o deporte teña un lugar preferente, unha carreira feita polos veciños, polas veciñas, con moitísimo cariño, con moitísimos detalles e un sitio no que sentirse moi a gusto. Puedo decir que esta prueba es de las más duras del calendario. ¿Por qué? Porque es la primera. Entonces, la preparación invernal se trunca con la primaveral para los crosses y demás, y esta con tantas subidas, con tanto rompepiernas, es una de las más duras. Entonces, esto es lo que atrae al atleta porque le da la idea de cómo se encuentra cara a citas importantes como un campeonato de España, un campeonato del mundo, lo que sea. De hecho, han venido atletas internacionales, hubo épocas que incluso venían de Portugal. O mundo do deporte pontevedrés non quere esquecer a Pablo Hinojar, o adestrador do Centro Galego de Tecnificación Deportiva e presidente do Club Ximnasia Pontevedra, que falecía de xeito repentino hai pouco máis dun ano. A cidade volverá a recordar a súa figura acollendo a segunda gala internacional de ximnasia. Será este sábado dos deportes, reunindo máis de 250 ximnastas de España e Portugal, entre os que se atopan deportistas olímpicos e medallistas. Con entrada gratuita, os asistentes poderán gozar de diversas disciplinas como ximnasia trampolín, artística, rítmica e acrobática. O evento ten tamén unha dimensión solidaria coa venda de rifas a favor da Asociación Española de Enfermos de Alexander. Esta gala es mucho más que un espectáculo deportivo. Es un evento que sitúa a Galicia y a Pontevedra como un referente de la gimnasia nacional e internacional. Reuniremos a más de 250 gimnastas. Hemos querido dar un paso más y crear algo verdaderamente especial. Por ello, siendo fieles a los valores que Pablo nos inculcó, decidimos contactar con deportistas destacados de toda Galicia, en cada una de sus modalidades. Y así, crear un trabajo en equipo, de colaboración y convivencia. La gala, por decirlo en palabras cortas, es una enseñanza que Pablo nos inculcó desde que llegamos al pabellón, y su legado va a ser infinito porque eres una persona, y sigue siendo para nosotros, una persona vitamina y una persona eterna. Los valores que él nos inculcó pues se pasarán de generación en generación, y así lo intentaremos. Y nada, sí que es verdad que estamos un poco así como locos en hacer esto, porque fijaros el impacto que tiene, que viene gente de toda España e incluso también de Portugal, por el cariño que a él le tenía. E Boiro quenta motores para unha nova edición da regata contra o reloxo de Traíñas, que acada este ano a súa 13ª edición. Disputaránse varias bandeiras, entre elas unha de remo inclusivo con tripulacións de diversas entidades sociais.
Preto de 70 barcos e uns 950 deportistas daránse cita este sábado no Peirao de Cabo de Cruz para participar na 23ª edición da regata contra o reloxo que organiza o Club de Remo Crucense. Ademais da vertente deportiva, destaca o carácter social desta proba, que este ano pretende visibilizar as neurodiverxencias. Así, ademais das tripulacións de remeiros superviventes de cancro que se estreaban a pasada edición, disputarás unha bandeira de remo inclusivo contra iñas da Asociación Amicos, Barbantea e a Asociación Bata, esta última da man do Club de Remo de Vilaxoán. A tripulación que vai salir polo Club de Remo de Cabo de Cruz vai ser unha tripulación 100% da Asociación Amicos, a cal lle estamos inmensamente agradecidos polas facilidades que prestou de cara aos rapaces. Por parte tamén da asociación, da reciente Asociación de Autismo do Barbanza e Barbantea, tamén vai haber unha traiñeira que agrupa distintas neurodiverxencias. Están tamén saindo, están no club entrenando, saindo ao mar. Estes días foi complicado, co cual hai pouco mar, pero sí que estuveron entrenando no Club de Remo tamén de Cabo de Cruz e van salir representando o Club de Remo Boiro, como facemos en moitas regatas e nas categorías inferiores. E despois tamén temos implicada a Asociación de Autismo Bata, que ten sede en Vilaxoán, e, se non me equivoco, en Santiago de Compostela tamén, e prestouse o Club de Remo de Vilaxoán a levar tamén de forma altruísta a esta actividade. Tamén colabora na regata a Asociación Boirense de Empresas, que patrocina as bandeiras veteranas masculina e feminina a través da súa marca Somos Boiro. Empezamos fai uns anos a cederlles a nosa marca, unha marca que utilizamos habitualmente nas nosas campañas, que Somos Boiro, e les interesaballes un pouco vincular a actividade deportiva ca empresarial e a nos tamén o lado empresarial vinculalo co deportivo. Entón, a partir de aí cedeuse esta imaxe que é unha das bandeiras que Somos Boiro. Dende o Concello animan a veciñanza a disfrutar deste espectáculo deportivo que achegará a Távila unhas 1.500 persoas. Agradeceron tamén a implicación do Club de Remo e da AVE como exemplo de colaboración para a transformación social a través do deporte. Pois non solamente ten que ser unha competición, senón que ten que ser unha ferramenta de transformación social, non? Pois eu creo que o entenderon perfectamente. E así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais e de contado aquí en Canal Rías Baixas o programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, na actualidade do sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.